As familias dos galegos da diáspora tamén se preparan para vivir o Nadal. Estivemos cun estradense que vive en Bos Aires e que é o encargado de poñerlle o toque da terra a estas festas para centos de galegos. Nestas mesas do restaurante Tuya Salceda de Bos Aires, máis de 200 persoas desfrutarán dunha noite boa con esencia galega. Ainda que o Nadal coincide na Arxentina co verán austral, as altas temperaturas non impiden que a colectividade galega do país se dé un capricho e consiga algúns dos doces, bebidas e produtos típicos de Galicia. É caro, pero se consiguen, se consiguen. Hai importadores que teñen bo bacalao, bo pulpo, bos pescados. Non é algo apto para todos os bolsillos, xa que, por exemplo, unha ración de polvo ronda os 50 euros. Manuel é o encargado de coidar que a cea de Noiteboa transporte a dúcias de persoas a Galicia a través da gastronomía. Nela non faltará un bo cocido con grelos, bacallau ou empanada, aínda que sen esquecer os asados, matambres ou picadas típicas do Nadal arxentino. Hai que darlle a típica de acá, unha milanesa con patacas fritas, un ravioles ou cousas que os rapaces de acá comen. Todo iso acompañado con viño albariño, licores e, sen esquecer, por suposto, unha sobremesa ben doce.